Outros nos máis, está aquí con nós Centro del Pie e está María Carvajosa, podóloga, que a saudamos. Moi bons días, María. Hola, bons días, Fran. Pois aquí estamos outra vez para seguir falando de saúde dos pés, non? Claro. Vamos a falar, creo que dunha das doenzas ou, sí, enfermidades, podríamos decir, sí, máis comuns. Pois sí. Que a uña encarnada, non? O 60% da xente tivo algunha vez unha uña encarnada nun momento ou outro. Pois sí que alto, non, iso? Sí, moita xente. É tamén un problema que vemos en consulta moi a menudo. Bueno, pois contanos en que consiste, a ver se o digo ben, onicriptosis. Onicocriptosis. A onicocriptosis, entonces. Ese é o nome oficial, podíamos decir así, pero a xente coñece como uña encarnada, uñeiros, non sei, como os callos, ten moitos nomes. Vas a dar as características, pero creo que me sinto identificado xa. Sí. Pertenzo a ese 60%, me parece. Sí, mira, pois é unha patoloxía da uña, do aparato ungueal, é unha presión, un aumento de presión variable da lámina ungueal da uña, que pode ser en diferentes direccións. Pode ser directa ou indirecta e afectar ou non as partes blandas. As partes blandas é a carne do dedo que hai ao redor da uña. E provoca unha alteración do crecemento ou unha desarmonía entre o desarrollo da uña e das partes blandas. Como che dicía, unha afectación moi común e provoca dor, inflamación e unha limitación funcional. Limítanos a nosa vida cotidiana porque nos impide andar porque nos doe o pé. Afecta o doble de homes que mulleres na segunda e terceira décadas da vida. Tamén é moi frecuente en homes na adolescencia. Hai algún motivo por que afecta máis a homes que a mulleres? Polos cambios hormonales que son diferentes en homes que mulleres e pola sudoración tamén en nenos en idade pois eso, adolescente. É común e normal que sude moito o pé. Entón esta é unha das causas de onicocriptose. A partir dos 30 anos preséntase de igual forma en ambos sexos. Por eso dicía que ten o componente hormonal unha importancia. Principalmente localízase no primeiro dedo, que é o dedo gordo. Con menos frecuencia tamén podemos atopalo nos dedos pequenos, pero o que dá maior problema é no dedo gordo. Ben, e contanos por que se produce. Pois pode estar provocada por múltiples causas, por cortar mal a uña. Isto tamén os nenos cando empezan a cortar as uñas, os pais non lle indican ben, non lle ensenan ben como hai que cortar a uña, entón cortan un pouco por aí como poden. ou incluso arrancan a uña, non cortan nada ben. Entón, este corte incorrecto provoca alarga unha uña encarnada. O desas esquinas, non? Tal vez. Exactamente. O tipo de lámina, por exemplo, o tipo de uña, non hai, a xente ten as uñas diferentes. Hai, por exemplo, a uña que provoca a uña encarnada é unha uña en texa. Ti sabes, unha texa ten unha forma curvada, sí. Pois a xente que teña esta, por desgracia, este tipo de uña vai ter máis papeletas, claro, para que se clave. Pois calquer enfermedade da uña, por exemplo, micosis, traumatismos, que xogades o fútbol, por exemplo, por golpes, por un golpe, unha patada, pode clavarse tamén. Despois, pois, enfermedades sistémicas, iatroxenias, que iatroxenias son causas de ciruxías, que dou mal o dedo, que dou mal a uña, e deformidades estruturales dos dedos, por exemplo, un dedo que se monta en outro, un dedo que está en martillo, ou alteraciones biomecánicas que son alteraciones na forma de camiñar. Vale. E todo isto, chegado ao momento, como se trata? Pois antes de iniciar calquer tipo de tratamento, pois debemos realizar unha exploración para valorar as súas causas e saber por que se está producindo esta onicocriptose. E temos que saber tamén o estadio no que se atopa a patoloxía para encontrar o tratamento máis adecuado. Estos tratamentos poden ser conservadores ou quirúrxicos. Conservadores es que utilízanse en estadios iniciales da patoloxía e poden ser, por exemplo, técnicas de reeducar a uña para levala
para que volte a estar no seu sitio, sí, podemos dicirlo así. Fresar, isto é limar a uña, fresado de reconstrucción dos canales, limar a uña, e eliminación da espícula de forma indolora. A eliminación da espícula é o trociño de uña que se clava, pois o sacamos. E non volve a medrar hacia aí? Sí. Entón? Se non operamos, sí. Eso é o tratamento quirúrxico. Vale? Que son en estadios máis avanzados e tamén é recomendable, por exemplo, se ti cada 2 meses ou pola túa forma da uña, porque eso non se pode cambiar, non podemos cambiar unha forma da uña, estás cada tanto, cada X tempo, con problemas da uña, que se mete, que se encarna, que dá problemas, pois recomendamos a operación. E neste caso, pois hai moitas técnicas quirúrxicas que con unha simple anestesia local pois solventan o problema en un período cortiño de tempo e realizando con unha vida case normal desde o primeiro momento. Bueno, pois definitivamente sí pertenzo a ese 60%, que o sepas. Bueno, que é un índice alto, como falábamos ao comezo, non? Creo que sí, moita xente, moitos nenos, sobre todo, tamén. Bueno, pois aquí está o tema da uña encarnada ou onicocriptosis. Onicocriptosis. E iso que teño aquí escrito, pero non son capaz nin de lelo. Tamén, Fran, hai que decir que o calzado tamén é outra das causas, sí, moi importante, sobre todo en mulleres, un calzado estreito de punta fina que está apretando no primeiro dedo pode causar. A importancia do calzado que dicías ti nun momento, bueno, a semana pasada falábamos que necesitaríamos tal vez outra tempada máis para falar solo do calzado. Solo do calzado, sí, é moi importante. Pois agardamos que a xente lle este interesando estes temas, supoñemos que sí, e de feito pedimosvos que si vos apetece facerlle algunha consulta aquí a María a través do programa, ou suxerir algún tema en concreto, pois adiante, poder facelo a través do seu Facebook de Centro del Pie ou a través do noso, da Galería 2.0, que non lle transmitimos a consulta. Visitade tamén centrodelpie.net e, por suposto, se tedes algún problema, queredes consulta particular e persoal, Rúa Serafín Pazo número 28, teléfono 986 57 19 20. Ali está María Carvajosa agardándovos para atendervos. Pois María, moitísimas gracias unha vez máis, ata a semana. Ata a semana que ven.